Bueno, pois vamos a empezar. Bos días a todos e a todas. Como sempre, cada luns, con absoluta periodicidade e normalidade, vimos a dar conta das principais asuntos tratados na Xunta de Goberno de hoxe da Deputación, que se celebrou, como sempre, ás 10 horas deste día, e vimos avanzar pois nesa dación de conta e, ademais, como sempre, poñernos a disposición para calquera asunto que queiran tratar. Foron 21 asuntos de xestión, vemos que se vai recobrando a velocidade en canto a, lóxicamente, o arranque do ano e, por tanto, a posta en marcha das diferentes partidas, a tramitación dos diferentes expedientes que, neste caso, tuvieron como destinatarios, como sempre, dun lado os concellos e, do outro lado, efectivamente, as familias, neste caso, as familias a través do programa Chegou. No caso dos concellos mobilizamos, bueno, en total xa mobilizamos máis de 900.000 euros, é dicir, ven que van aumentando cada día, cada semana aumentamos o ritmo de execución, e porque é unha das características deste goberno, executar efectivamente o orzamento, non quedarse en cuestións meramente de orzamento, de planificación, senón que logo hai que traducilo en acordos concretos, e iso é o que fixamos. De aí van axudas dos 918.518.000 van para concellos e 400.000 para o programa Chegou de axudas á natalidade na provincia, que logo me ocuparei dela. Bueno, en cuanto aos concellos, que como sempre saben que é o obxecto principal desta deputación, lóxicamente, pois fixemos a distribución que lles consta, non vou entrar no detalle do percibido por cada un diles, concretamente o Concello de Monterrey, de Paderne, de Beade de Bobolo, de a Mezquita, do Carballiño, de Castrelo de Miño, de Celanova, Cualedro, Laza, Padrenda, Petín, Porqueira, Ribadavia e Ríos. Son actuacións, lóxicamente, pois que nos solicitan, como facemos sempre, non? Porque nos o que facemos, obviamente, no caso dos concellos, é que eles liciten e les soliciten aquilo que consideran máis importante, sean vías, saneamento, alumeado, equipamentos, infraestructuras, con aplicación inmediata, obviamente, a súas necesidades. Bueno, eu quixera pararme, porque isto é o habitual, os datos, insisto, de concellos teñenos pormenorizados, por si algún queren ampliálo, que eu quixera pararme, neste caso, no programa Chegou, non? É un programa clásico, un programa que conta cunha dotación importante de 400.000 euros inicial, porque se pode ampliar se fose necesaria. O gallá, en principio é suficiente, pero o gallá, evidentemente, aumentaran, neste caso, os nenos ou nenas susceptibles as familias susceptibles de ser indemnizados, efectivamente, ou de recibir esta axuda, mellor dito, e pois puderamos ter que ampliar a partida. Sería unha noticia extraordinaria para a provincia. O programa Chegou, que está dotado, como decimos, con 400.000 euros, é unha resposta ao reto demográfico. É unha axuda, xa sabemos, pero é unha axuda que se liga fundamentalmente a este obxectivo de loita contra a despoboación, vinculado a ese obxectivo de loita contra, ou de consecución do reto demográfico, de loita por o reto demográfico, é unha ferramenta de apoio, sin duda, xa clásica nesta provincia. Mantense estable, en principio tamén a natalidade, inda que houve ano pasado por primeira vez un pequeno repunte en anos, o gallase é unha tendencia, e poidamos necesitar habilitar máis crédito, porque sería un crédito, xa digo, totalmente ampliable. Nadie que cumpla os requisitos, ningún neno ou nena, ninguna familia que cumpla os requisitos do Chegou vai a quedarse sin axuda por falta de crédito. Eso está garantizado. Por tanto, non hai recortes, non hai improvisacións, hai estabilidade e, sobre todo, hai compromiso tamén na súa xestión, na súa áxil xestión, unha xestión totalmente digitalizada e que permite a súa solicitud directamente por voz dende o móvil, sen necesidade de certificado digital, e facilitando, por lo tanto, o acceso
directo e rápido a toda a ciudadanía. A concesión é automática unha vez se comproban os requisitos con resolucións semanais, garantindo esa axilidade administrativa que, como saben vostedes, é un dos obxectivos da área de benestar e en xeral desta Deputación. Os datos do 2025, pois tamén debemos recordarlos, recibimos un total de 1.135 solicitudes, consolidando, por tanto, como un programa eficiente, como un programa que é un instrumento para apoio directo ás familias ourensás. Destas 1.135 recibidas foron admitidas, é dicir, foron estimadas 1.054, un total do 93, un porcentaxe do 93%, co cual, evidentemente, se acredita que o programa é universal e que prácticamente, ou que todo aquil que reúne os requisitos, evidentemente, ten a súa solicitud. Saben que dentro deste programa, en aras a conquerir ese obxectivo de loita contra o reto demográfico, pois establecense dous ámbitos de actuación. Aquiles o primeiro, onde non é prioritario, os concellos que crecen en poboación, por desgracia, a maior parte da provincia, que son os obxectivos 2 e 3, que son prioritarios e que reciben simplemente por efeito de nacer neses concellos unha axuda máis importante. No primeiro caso, nos que non teñen a prioridade son 300 euros e no outro son 500 euros mínimo, non? Bueno, o que fixemos xa o ano pasado foi aumentar, cambiar as características para que todos os concellos que perden poboación efectivamente pasaran a ser 2 ou 3 e, por tanto, a máxima axuda. Pero, ademais, destas que por razón de territorio, por razón de lugar de situación do concello, según medre ou non o mesmo, pois tamén hai lóxicamente, como non pode ser de outra maneira, unhas características de concesión específicas para familias, con características diferenciadas. Por exemplo, familia numerosa, ten unha axuda maior, ou outras que teñan especiales circunstancias de vulnerabilidade, vale? Mantemos, xa digo, familias con algunha persoa, con algún membro con discapacidade igual ou superior ao 33%. En este caso, pois, as cuantías suben ata os 1.000 euros ou igual ou incluso hasta os 1.250 euros no caso de concurrencia con familia numerosa, é dicir, se ten algún tipo de discapacidade e ademais é unha familia numerosa e ademais vive nun concello de reto 2 ou 3, co cual estamos non solamente atendendo o territorio, que nestes casos é un factor fundamental, senón tamén, por suposto, tendo en conta as circunstancias sociais da familia ou mesmo médicas ou de discapacidade, non? Por lo tanto, é un programa que, xa digo, que está plenamente consolidado e que, para poñernos nun extremo, vai desde o mínimo, que sería naqueles concellos que non teñen, que non están afectados o sea, que medran e que non están afectados por a situación de reto demográfico, que sería un mínimo de 300 euros, ata a posibilidade de chegar a situación máis extrema, que é o 2.250 euros cando estás en concellos de grados 2 e 3 e ademais pois tes algunha circunstancia familiar, evidentemente, como acabamos de indicar, que fai acreedora desa especial atención en razón da súa vulnerabilidade. A Diputación, por tanto, apoia o equilibrio territorial, loita contra despoboación e contra o reto demográfico. E isto se materializa, como saben vostedes, a través dunha tarxeta. Non se dá o diñeiro, senón unha tarxeta, evidentemente, en donde que se pode utilizar para gastos vinculados á higiene, á alimentación e á saúde do bebé. En farmacias, podes utilizar en farmacias, para farmacias, ópticas, centros de audición, ortopedias. Estará, evidentemente, esta tarxeta estará activa hasta o 31 de maio do 27, porque o prazo de solitude abrirase o día seguinte a publicación destas bases no Boletín Oficial do Estado e permanecerá aberto hasta o 31 de decembro do 26, ampliándose ata o 15 de xaneiro do 27 para nacementos producidos a finais de ano, é dicir, cóbrense todos os nacementos producidos durante todo o ano, incluídos os últimos de todo, para eso se amplía hasta o 15 de xaneiro. Por a nosa parte, nada máis. Conclusión: mobilizamos máis de 900.000 euros
dos cuales 518.000 van directamente para concellos, como indicamos, para as diferentes necesidades que nos plantexan, e os 400.000 euros van para ese programa clave, un dos programas claves sociales desta Deputación, como é o programa de axuda, de fomento da natalidade, de loita contra o reto demográfico, que é o programa Chegou. Por lo tanto, bueno, pues seguimos día a día, semana a semana, intentando ser útiles, intentando ser próximos ao territorio, intentar ser cercanos ás persoas e, desde logo, otorgarlle as mesmas condicións de igualdade, de oportunidades, vivan donde vivan as mesmas. Con esta cooperación municipal e con este apoio ás familias, seguimos ca nosa folla de ruta unha semana máis. Estes son os principais acordos. A partir de aí, pois, como sempre, quedo a súa disposición para que sobre algunha aclaración, sobre algún dos puntos tratados aquí ou sobre calquer outro que vostedes consideren oportuno, pois me queiran plantexar. Moitísimas gracias. De las cifras que hablaba. Sí, nada, hubo un cambio, sí, hubo un pequeno cambio aí de dúas que se retiraron por unha cuestión de última hora de tramitación, simplemente para requerir a un concello, para que cumpla. Nada, son 50.000 euros. Bo día, presidente. Quería preguntarlle por certa publicación que fixo o alcalde de Ourense esta fin de semana, na que lle sitúa a vostede e a Ana Belén Vázquez como cabezas de lista dunha hipotética candidatura do PP á cidade. Non sei se quería comentar algo ao respecto, se descártase ou podería dicirnos se será vostede candidato a Pereiro de Aguiar en 2027. Bueno, eu vou fazer o que sexa mellor para o partido. Por suposto, a ver, as elucubracións do alcalde é moi libre de facelas, pero tamén a repercusión eu non vou contribuir máis ao circo que il pretende montar cas candidaturas. As candidaturas do PP son as candidaturas serias que trataremos no seno do PP e que non nos las vai indicar o alcalde, lóxicamente. Il fagará as candidaturas do partido DIL, porque como non ten partido, pois fagará o que lle pete. Aquí hai uns órganos, evidentemente, de dirección, a tramitación, evidentemente, en canto á formulación das candidaturas, e, dende logo, o mensaxe que lle quero mandar moi claramente é que o Partido Popular de Ourense está empeñado en ter as mellores candidaturas. Sexan en toda a provincia, na que estamos traballando intensamente. Aproveito para dicirles que empeza a rolda de congresos, que esta nova rolda de congresos que estamos facendo este sábado xa celebrando o de Larouco, e que continuarán cos outros 4, son 5 que están programados nos siguientes días, e seguimos traballando onde temos que relanzar o partido con algunha xestora, e seguimos traballando en captar xente, como vimos mesmo onte, ca noticia que tamén publicamos, da incorporación neste caso de Julián Pardinas, e máis que habrá, e por tanto, dende logo, Ourense, a capital de Ourense, vai a ter a mellor candidatura que sexamos capaces de montar dentro do Partido Popular. A cidade é absolutamente estratégica para o Partido Popular e, por tanto, vai a poñer as mellores das súas persoas, aquelas que obviamente o partido determine, e, por tanto, nin se afirma nin se renuncia a nada. A miña intención, evidentemente, eu estou moi cómodo na miña alcaldía de Pereiro de Aguiar, cos meus veciños, pero son presidente provincial, e, por tanto, estarei onde me diga o partido. Bueno, eu vou preguntar acerca da súa valoración con respecto a que peligre por centésimas o terceiro escaño de Ourense no Congreso dos Diputados, con respecto a Barcelona en concreto pola súa población. Sí, bueno, a verdade é que é un dato preocupante, como ocurre sempre. Bueno, isto temos que facernoslo mirar entre todos, non? Porque ao mesmo tempo que saliu esta posibilidad que nos afecta a nós ou que nos pode afectar, no momento fomos librando, salía o dato xa efectivo de que Madrid gana o escano 38 a costa de Cádiz. Entonces, obviamente, isto é algo que estamos vendo que se está, bueno, pues
centrando, polarizando moitísimo a poboación en determinados lugares e a pescaría que se morda a cola, como queira que se concentre a población en determinados lugares, como é o caso de Madrid, de Barcelona, pois cada vez concentra maior poder político, cada vez teñe máis capacidade de decisión, e frente a isto solo cabe unha discriminación positiva en forma de unha mellor financiación, en forma de unhos mellores servicios, en forma dunha aposta por aquel territorio que lle chaman a España baleirado, a España con menos poboación. Eu, dende logo, son absolutamente beligerante con isto, e dende logo, eu aquí o que pido é que entre todos facamos unha chamada de acción. Miren, temos que convertir a provincia, primeiro que se modifiquen estas normas que conlevan esta concentración de poder político tan importantes. Non sei se aumentando o número mínimo de deputados por provincia ou facendo algunha outra medida que nos permita efectivamente que non estemos amenazados as provincias pequenas. Pero tamén fago un chamamento a buscar oportunidades. E esas oportunidades outro día viron que tuvemos dentro do Partido Popular, lóxicamente, tentamos conectar cas necesidades dos veciños e levamos feito, sabemos que un dos problemas máis grandes que ten hoxe a nosa sociedade é a vivenda, que está chegando a todos os lugares, increíblemente o problema de vivenda, sobre todo de alugueiro, tamén de propiedade. Hai moitas razóns, pero bueno, fundamentalmente unha razón importantísima é esa lei de vivenda estatal que vai contra o propietario, que desincentiva a compra e a construcción e que lexos de axudar ao inquilino que fai poñerlo cada vez máis difícil porque non hai vivendas que poder alugar e, por lo tanto, oportunidades perdidas. Eu decía que mentre ocurre isto, en Ourense temos 100.000 vivendas vacías na provincia. É certo que non todas están habitables, é certo que tampouco é pero é certo que hai moitísimas que podían ser habitadas e que, por tanto, por que non convertir eso nunha oportunidade? Non digo que veñan as 100.000. O outro día facíamos así sobre a marcha, porque estábamos en Berín e teníamos 4.000 e pico vivendas baleiras nun concello de 14.000 habitantes, un auténtico disparate, pero é igual en todos os sitios. Xa digo, na provincia hai 100.000 inmobles vacíos, insisto, non todos habitables, pero 100.000 inmobles catalogados por o catastro e 100.000 inmobles como vacíos. Por que non convertir eso nunha oportunidade? Por que non convertir efectivamente esa abundancia de vivenda nunha oportunidade? E non digo que eu dicía moi fácil, xa sei que non é posible, nin é real, nin se pode ter en conta como tal, pero literalmente era unha cousa. Se temos 100.000 vivendas e se ocupáramos todas a 3 personas por vivenda, un matrimonio con fillo, doblaríamos a población, teríamos 300.000 personas e pasaríamos a ter 600.000. Eso é imposible. Pero por que non podemos ganar 20, 30 ou 40.000 personas tendo unha posibilidade de ganar 300.000? Eso sí sería moito máis posible, non? E iso é posible con accións pois efectivamente reales, modificacións legislativas, apostas pola vivenda, e aí dábamos as receitas da política de vivenda da Xunta de Galicia, e dábamos as recetas tamén da propia Diputación, que pasa de ter unha axuda que nunca tuvo. O ano pasado foron 500.000 euros para concellos, a este ano na modificación vamos a meter 1.200.000 euros, que se temos en conta que temos 105 ou 110 de orzamento, é unha aposta importante. Por lo tanto, eu rexeito a concentración de poder da discriminación que en lugares efectivamente moi poboados, que ademais, insisto, terán máis capacidade de decisión, adoptarán máis medidas para eles e, por lo tanto, seguiremos engordando esa diferenciación, pero ao mesmo tempo aposto porque as nosas potencialidades as vamos a utilizar e que, por lo tanto, seamos capaces de coller algo desta tarta e non pasar efectivamente estes apuros que pasamos constantemente con eso. Foron centésimas, a seguinte o mellor o balón non bota para fora, bota para dentro e estamos fastidiados.
Buenos días, presidente. Volviendo al tema de las solicitudes para el Chegou, dado los datos de 1.135 solicitudes, aprobaron 1.054, un 93%, e destas todas sabemos máis ou menos de a quen foron enfocadas, e foi xente que veu da fora, que son os que están incrementando a poboación, ou hai xente de aquí de Ourense, da provincia? Si teño esos datos máis ou menos. Non teño dato, pero bueno, intentamos darlo. A ver, isto é moi sinxelo, aquí dase a todo nacido en Ourense, efectivamente que cumple os requisitos, xa digo, 93% da xente, por lo tanto, evidentemente non teño dato concreto, pero hai moita xente inmigrante que está tendo fillos, está sentada en Ourense e por tanto ten dereito a ela. Un porcentaxe intentamos dar. Vale, non era por saber máis ou menos ese dato, para saber se era xente inmigrante, que a mellor é un 85 xente inmigrante e o resto de... Tanto non, pero é importante, tanto de cabeza xa aí digo que non. Y yo quería preguntarle, hacía mención antes del anuncio de la incorporación de Julián Pardinas a un equipo que creo que é chamado Senior en Acción. Senior en Acción, sí. Se vai ser a única función de Julián Pardinas ou contemplase a posibilidade de que poda ir non sei se nas municipales ou ao Congreso ou ao Senado? Bueno, incorporar a unha persoa, a un profesional, ademais o que eu teño a honra de coñecer desde hai moitos anos, porque como vostedes saben eu son, bueno, ahora chámanos letrados da Administración de Xusticia, secretario xudicial, e por tanto durante moitos anos tuve a honra de traballar con Hilder, conozco hai moitísimos anos, e bueno, foi unha das, tamén creo que das razóns que conlevou a que Julián Pardinas se incorporara a este proxecto, probablemente por o grado de coñecemento que temos persoal os dous. A ver, inicialmente aquí vense como a todo o mundo, vense a axudar, e o que contemplou nas diferentes charlas que tivemos foi efectivamente que il quería, unha vez que termina a súa vida profesional e por tanto queda a nivel de ciudadano e pode afiliarse a quen considere oportuno, il obviamente ten unha ideoloxía, ou agora pode manifestar unha ideoloxía do PP, e o que quere vir a axudar. Efectivamente, inicialmente onde o incluímos, incluímolo nese grupo que se está conformando, que houve unha reunión importante dunhas 60-70 persoas nunha serie de actos que fixemos a principio de ano, que ustedes recordarán, un acto para maiores, en onde participaron diferentes persoas con un nivel de colaboración importante, con un nivel profesional moi importante, e Julián se incorpora a ese grupo que en principio é un grupo natural de profesionais, de empresarios, de xente xubilada, que obviamente que teñen proxecto por unha parte poñer a disposición do partido e da sociedade todo ese caudal de experiencia que teñen, e por outro lado evidentemente reivindicar e solicitar aquelas demandas que son máis propias, neste caso das persoas xubiladas. En Ourense saben que temos unha alta longevidade, por lo tanto que temos moitísimas persoas xubiladas, que temos persoas que evidentemente ahora xubiladas están en plenas facultades físicas e de actividade, por lo tanto se incorpora. O que virá para o futuro, calquera opción. O Julián Pardinas evidentemente é unha persoa, un profesional que a mí me gustaría que se incorporaran moitísimos máis, hai máis e os iremos anunciando, calquera formación política estaría encantado que se incorpore unha persoa como ela. E, por tanto, as posibilidades que nos dá dentro do ámbito despois da decisión tamén son importantes, o nivel que sexa. Será unha cuestión da decisión do partido e tamén das preferencias dil, lóxicamente, que non nos podemos saltar. Pero estamos moi contentos de que Julián Pardinas se incorpore ao proxecto do Partido Popular, e un particular que se incorpora un amigo, un compañeiro de profesión, e, por tanto, unha persoa que coñece ben desde hai moitos anos e que sei da súa capacidade profesional e da súa intensidade no traballo. Vai ser unha moi boa incorporación. Preguntar tamén como se atopa un pouco a situación de negociación con respecto á Plaza de Abastos, como se aprobou, como lles concederon as medidas cautelares á Asociación de Comerciantes, se ha habido algún avance no acordo co Concello? Bueno, miren, non houve ningún avance, pero eu quería facer unha reflexión. Non houve ningún avance porque a situación está como está, é dicir, a situación nos nada máis valorar, nada máis salir as medidas cautelares, que falamos o outro día, depois enseguida saíron as medidas cautelares, pois nos inmediatamente transmitimos, ademais hasta coincidiu para transmitir públicamente cal era o noso posicionamento. Vamos a ver, isto non é unha loita. Se alguén lo toma como unha loita,
será outra parte, desde logo para a nosa parte non é unha loita. Aquí temos claro dúas cousas, e ademais o auto pon de manifesto algunha cuestión que eu creo que ten que facer reflexionar neste caso o señor alcalde. En primeiro lugar, que a oferta sigue encima da mesa, que non hai, agora podíamos dicir, bueno, pois agora temos unhas medidas cautelares que alongan a permanencia dos placeiros na Alameda e nós agora pois retiramos ou modificamos. No, todo o contrario, mañá mesmo aceptamos, ou sea, a oferta queda íntegramente encima da mesa, en donde se sufragan as obras completamente e se termina con esa situación. Eu creo que aquí hai que resaltar as seguintes cuestións. En primeiro lugar, porque hai, pretendeuse incluso disfrazar unha resolución que é un auténtico varapalo para as pretensións do alcalde, pretendeuse disfrazar como un triunfo. Home, que é que lle puxeran un 50% máis sobre o canon. E pedía 3 millóns de euros de caución e creo que son 50.000 o que lle dan. O sea, que creo que evidentemente a desproporción é moi clara. Pedía casi 3 millóns de euros de caución. E puxeron o canon máis, debido ao tempo que se leva, un 50%, e todo eso chega a 50.000 euros. Lóxicamente, unha cantidade moi asumible, desde logo, desde o punto de vista estrictamente de comparación, pois clarísimamente unha victoria do sentido común e dos placeiros, efectivamente, neste caso. Pero eu diría varias cuestións. Primeiro, cando se chama ocupas, hai que recordar, porque ao mellor entre tanto ruído olvidámonos de algunhas cousas importantes. Hai que recordar que os placeiros están aí porque os puxo o Concello. Non elixiron iles no momento de iniciar as obras a onde iban, puxeronse ali como os puderon poñer noutro sitio. E hai que recordar que dos 8 anos que levan aí, casi vai para 7 que este señor é alcalde. E eu creo que é un tempo dabondo suficiente para ter rematadas as obras. Obras dunha plaza nas que se perderon 3 millóns de euros de subvención, se encareceron enormemente e está imposible de ser ocupada. E logo, a segunda parte. Por que ese empeño en botalos a toda costa de aí sin darlle unha alternativa? Oiga, eles non teñen que, como calquera, estaba falando de placeiros como de calquera que tuvera este sistema. Eles teñen unha concesión, eles teñen un dereito, por o que pagan un canon. E, por lo tanto, se non se estén aí, hai que dar unha alternativa. Por eso, di o auto que botalos de aí sin alternativa é un presuicio de imposible ou difícil reparación. E agora, cando menos, vainos a ter máis tempo aí, vainos a ter prácticamente, mínimo, conforme van as vicisitudes dos pleitos, un mínimo de prácticamente 2 anos. Porque estamos falando de que a previsión de resolución do procedimento con recursos e demais pode irse a finais do 27. Bueno, pois eu creo que non sei a que estamos xugando verdadeiramente. Estamos dicindo que queremos a plaza libre, estamos obstaculizando as obras as obras que lle financian a Xunta a Diputación e os placeiros. Estamos obstaculizando para que volvan ali. Non vexo cal é a cuestión. Nós queremos, somos claros, queremos que a plaza se remate, damos as opcións de financiación e que, ademais, a Alameda quede libre. Lóxicamente, claro que queremos que quede libre, canto antes. E eles tamén queren que canto antes. Eles estarían encantados en volver para a plaza canto antes. Pero para eso temos que facer, temos que levar a cabo accións. Mientras non se leven a cabo esas accións, pois estamos nunha situación, evidentemente, en donde ahora a suspensión da concesión, a concesión está suspendida, poden permanecer aí mientras non volvan e mientras non se termine o procedimento, co cual eu creo que non ten absolutamente ningún sentido esta situación. E máis agora, eu creo que se debería aceptar inmediatamente esta oferta e terminar dunha vez por todas con esta incertidumbre, con este perxuicio para todos os ciudadanos e placeiros, e realmente que a cordura volverá a imperar neste asunto, como noutros. Pero aí sigue a situación. Desde logo, nós seguimos ou por menos a Diputación sigue a súa oferta de financiación, a Xunta, por suposto, e os placeiros, aberta e a disposición de aceptala en un momento que se nos diga.
Perdón, presidente, volvo ao tema da Praza de Abastos. Entonces, a única solución neste tema, porque outro día estábamos falando co presidente dos placeiros, con Milucho, e bueno, que eles están por a labor o que faga falta, eles o que queren é pasar directamente xa para as novas instalacións. Vostede cree que a única solución que vai ter isto, según o que vamos falando, cada rolda de prensa, cada día que pasa, que a única solución sería que chegara nunhas próximas eleccións a gobernar o Partido Popular? Hombre, xa lle digo que se goberna o Partido Popular, esas obras van a facer os términos que estamos dicindo. Témolo claro. Hombre, só faltaría que non eso. E máis, facilitaríase absolutamente todo o que temos que facer, porque é un beneficio para todo o mundo, por suposto. Nos decimos o que a sociedade ten que ter claro. Hai que respetar un dereito de concesión que teñen unhas persoas e hai que tratar de que salgan dun elemento de disfrute para todos como é a Alameda, e les teñen que ter ese dereito de concesión no seu lugar, que é a plaza. Por lo tanto, demos todas as facilidades de todos os modos para que volvan á plaza, e eu creo que non hai ningún problema. Por suposto que será a nosa postura, a postura do Partido Popular e das administracións que goberna o Partido Popular, xa é clara. Se tuéramos o goberno da cidade, sin dúbida ninguna, aceleraríamos todo o posible as obras da Plaza de Abastos para que volveran os placeiros á Plaza de Abastos e deixaran libre a Alameda, sin duda ninguna. Volviendo al tema ahora del señor Pardiñas, que se incorporó como miembro para asesorar al Partido Popular, ¿ustedes están preparados para incluir en sus listas de cara a unas próximas elecciones a gente que no esté afiliada al Partido Popular? Totalmente. Totalmente. Nos queremos que, ante todo, a candidatura do Partido Popular, as candidaturas do Partido Popular, por suposto, respetamos a nosa militancia, faltaría máis. Gústanos que a xente este afiliada. Por certo, Julián Pardiñas está afiliado, pero está afiliado desde hai xa un par de meses. El que se fixo público agora, pero Julián Pardiñas está afiliado. Se hai algunha dúbida sobre eso, non? Pero foi por a súa propia vontade, evidentemente. Pero se lle digo, e aproveito e agradezco verdadeiramente a pregunta para que me permita facer esta reflexión. Eu son presidente provincial, falo a diario con moitas persoas. Eu, obviamente, o que lle pides é que haxa unha afinidade co proxecto político, lóxicamente. Non vas a meter a unha persoa que leve, que tiña uns principios e unhas ideas radicalmente contra eso do proxecto. O do carné é secundario. O do carné eu quero que sexa por convicción, que non sexa unha imposición, nin que sexa un impedimento para que alguén que queira participar na política e queira realmente vir a dar o mellor da política, non hai ningún problema. E iso entenden os meus compañeros, entendemos nós. Normalmente, ou por experiencia, eu digo que a xente, unha vez que se involucra, empeza a participar, enseguida pide afiliarse, se algún non pide de cabeza. Pero, desde logo, contestando a súa pregunta, non é ningún impedimento, nin en Ourense, nin en ninguna vila, nin en ningún concello, que unha persoa que queira sumarse ao Partido Popular, se é válida, merece o respaldo da agrupación local correspondiente e demais, non hai ningún problema, por lo menos a nivel municipal. Outra cousa xa se me di, se falamos xa a nivel de diputados ou senadores, non? Home, lóxicamente aí deberíamos estar afiliados fundamentalmente, pero sobre todo a nivel de política local, o que queremos son persoas pegadas ao pobo, que entendan perfectamente o pobo, que conecten co pobo, que den a resposta ás necesidades do pobo, e desde logo o carné non é algo decisivo. Por eso lanzo o mensaje, se alguén está asustado por o carné, non hai ningún problema, podes acercar que non lle vamos a pedir o carné, ni lle vamos a exigir co colla. Non? Bueno, pues moitísimas gracias. Vémonos a semana que ven, creo que... Sí, un lunes outra vez, vale, non hai novedade. Moitas gracias.